O Ourense gañou por 3-1 ao Portonovo nun encontro de marcado dominio local. Con esta victoria, os de Fonsi Valverde sitúanse segundos na clasificación. Os da cidade das Burgas non quixeron darlle opción algunha aos do Baltar e comenzaron o encontro coma apisonadoras. Xa no minuto 16, Xaime Noguerola adiantaba os locais con este disparo cruzado. O ex do Lugo foi do mellor sobre o céspede do Couto, pero tras o gol, o Ourense seguiu ao seu e aumentou as distancias ao fío do descanso nunha falta lateral lanzada por Llebra e que a zaga blanquiazul meteu na súa propia portería. Na segunda metade, os de Jacobo Molina adiantaron liñas e Segura aos 4 minutos recurtaba distancias rematando tamén unha falta lateral no segundo pau. O Ourense non deu máis concesións e Jordan en boca de gol puxo o 3-1 final tras aproveitar un pase de Quintairos. Con este resultado, o Ourense sitúase segundo con 40 puntos a 6 do líder o Cerceda e con un máis co Racing de Ferrol. O Portonovo é penúltimo con 17 puntos e vivirá a semana que ven un duelo decisivo no Baltar contra o colista Narón.